Resulta que eu onte, a raíz deste comentario, fixen o vídeo onde falei da violencia simbólica que había en que un home non te atenda. Esta idea de apegos evitativos, que hoxe parece que son todos, que para min forma parte desa violencia estrutural patriarcal. Resulta que onte, eu non o sabía cando gravei o vídeo, era o Día Internacional do Home. Á noite si que vin varias publicacións en Instagram sobre isto, que me parece, claro, que ante esa crise de soidade masculina, parece normal que o Día do Home cobre outra relevancia. Vi publicacións moi chulas, porque eu sigo varias contas de homes que teñen un pouco esta conta de psicoloxía para homes, en plan ben, si, non aquela manosfera de porque as mulleres pasáronse, hai que... si, senón desde un punto de vista emocional para unha masculinidade san. Pero daquela cheguei a unha publicación e era dunha asociación de mulleres. E ao principio arrancaba moi ben, ao ir pasando as imaxes deime conta da trampiña que isto agochaba. Viña a dicir, basicamente, que no Día Internacional do Home, nós, mulleres, temos que escoitar aos homes e temos que sostelos, porque isto ten consecuencias políticas. A crise da soidade masculina dá en que se refuxen na manosfera e que se radicalicen. E aquí ven, que aí non o dicía, pero xa vos digo eu, porque se entende perfectamente. A ultradereita medra porque os homes radicalízanse e saben que a ultradereita quere limitar os dereitos das mulleres. E daquela nós, mulleres, e aí dicía, temos que escoitalos porque isto ten consecuencias políticas. Temos que axudar na súa educación emocional porque ten consecuencias políticas. Isto chega desde asociacións e militancias de esquerda. E eu xa fun pa a cama, dixo eu, bueno, isto xa era o que me faltaba. O sexa, agora, nós mulleres, para que a ultradereita non avance, porque os homes se radicalizan, e non nos quite dereitos, temos que quitárnoslos nós. Coidar deles, é o discurso de sempre, nós temos que facernos cargo deles, e da súa educación emocional a nivel individual, porque isto ten consecuencias políticas. Como se nós, poñéndonos aí á disposición deles e aguantando estas novas formas de violencia, non estivésemos xa facendo política. E facendo exactamente o que non queremos que nos pase. É dicir, limitando os nosos dereitos e as nosas liberdades en nome de non sei que. A miña idea é esta. A esquerda, ultraesquerda logo, interésalle un modelo patriarcal tanto como a ultradereita. O que pasa é que lle foi botando purpurina, sí, e colocándolle laciños para que non quede feo. Mais a esquerda interésalle un modelo patriarcal. Se a min a esquerda me di, ven a ultradereita, muller, ti tes que aguantar porque os homes son así, porque eles non consiguen adaptarse á nova feminidade, non consiguen ter unha masculinidade que este á altura da túa feminidade moderna, rebaixa esa feminidade porque ven a ultradereita. E eu, persoalmente, dígolle á esquerda que desdibuxou o suxeito político que é a muller, a esquerda que leva anos dicíndome que é unha muller, que é ser muller, como se sinte ser muller.
esa mesma esquerda, sí, eu dígolle, ao mellor, ti, que non queres que veñan os outros facer unhas políticas que dis que non me interesan a min, tes que ti, agora que estás no goberno, facer unhas políticas que non me obliguen a min a estar coidando deses homes. Ao mellor o que precisan eses homes son unidades de saúde mental específicas para homes que non se adaptan, para homes que chegan á atención primaria mal coidados, porque non teñen capacidade, con adiccións, con problemas de alimentación, e derivalos a unidades específicas de saúde mental para homes. Porque eu non son psicóloga. Antes, berrábache ou pegábache, é que os homes son así. Agora, vai, ven e fai o que quere, sí, e ti aguanta porque é que os homes son así. Antes, ía a un club de alterne, é que os homes son así. Hoxe, ten unha suscripción no Pornhub e 2 OnlyFans que sigue, é que os homes son así. O home medio, vamos poñer por riba dos 25 anos, xa é un alcohólico adicto á prostitución nalgunha das súas formas, ou un adicto ao alcohol, a outro tipo de sustancias, ao xogo, que consume violencia contra as mulleres, sexa no porno, sexa nos OnlyFans, sí? Ou calquera destas cousas novas. Daquela, eso é o home de esquerdas, que é exactamente igual co anterior home, sí? Pero vestido de Pull&Bear. E agora vai ser responsabilidade nosa adaptarnos a un novo modelo patriarcal. Isto dixo eu, que esa esquerda, e isto podo dicilo, as mulleres de esquerdas de Galicia, e máis aquí ainda a podo nomear, non a presas, unha vez comenteille varias veces no seu Twitter, e unha das veces dixo, parece que hai moitos bots en Twitter, que é un tipo de violencia simbólica que as mulleres de esquerdas, as que axudaron a desdibuxar ese suxeito político que elas tamén son, exercen contra min, como exercían as de dereitas, ao dicirme que eu non era moi ao xeito por non estar mirando pola túa familia. É exactamente o mesmo. É o mesmo modelo patriarcal. Eu pregúntolle a esta esquerda, quen é unha muller? Como sabes ti que eu son unha muller? A que mulleres lle está despedindo que nos fagamos cargo dos problemas de saúde mental da metade da poboación? Que mulleres? Non precisarán eses homes políticas que os axuden. Claro, pero é que a ultraesquerda, se quixese facer isto, se quixese realmente preocuparse por eses homes, tería que recoñecer que o modelo de masculinidade é violento. Na súa maneira simbólica tamén. É perxudicial para as mulleres. Que a manosfera, para calmalos, necesita explotar mulleres. Agora, desde a liberdade da muller de ser unha actriz porno ou de ter OnlyFans. Non nos dá a gana. Non nos dá a gana. Facede políticas para estes, admitide que o modelo é unha merda, e que hai que falar para eles. Educación sexual para os rapaces. Onde vai esa educación emocional específica para os rapaces? Onde están as políticas de saúde mental específica para os homes? Porque as mulleres, durante anos, estaban todas dos nervios. Non é que toma para os nervios, é toma para dormir. Non sabíamos o que tomaban, se eran antidepresivos, ansiolíticos ou que.
porque era dos nervios. Pois ao mellor chegou o momento de atender de verdade a saúde mental e resulta que lles toca a eles. As mulleres que somos conscientes vivimos nun momento que non sabemos se é mellor a dereita ou a esquerda. Eu o que teño claro é que ás dúas lles interesa o patriarcado. É que o modelo patriarcal é exactamente igual. É que se nos volve a pedir que quedemos na casa pendentes dos señores que non se valen en por sí. Antes non se valían para lavar a roupa e facer de comer, e hoxe non se valen para sosterse emocionalmente, e resulta que se nos pide ás mulleres que o fagamos nós. E eu volvo a preguntar, que mulleres? Quen son as mulleres? Que me di a min unha esquerda? A min, que defendín que unha muller é unha muller porque naceu unha nena, que se me insultou e se me ameazou desde a esquerda por dicir isto, por esencialista e transfóbica e non sei cantas cousas, quero que me digan a que mulleres se lle está pedindo que colaboremos para que os homiños tean ben e non nos voten á ultradereita. Facede o vos as vosas políticas. Collede e explicádelle a eles que é un home, que é unha muller, sí? E canto os beneficia a eles toda esta cousa, e incluídeos, facedelle inclusión emocional na vosa política emocional e simbólica, porque eu aínda vou quedar aquí esperando que me digades se son unha muller, son un ente extraño ou que carallo son. E non me dá a gana. E se son unha mala muller, prefiero ser unha mala muller que unha muller apaleada agora dunha forma simbólica, emocionalmente, por un señor que non ten responsabilidade afectiva porque non ten capacidade emocional, sí? E a esquerda fai por el o mesmo que a dereita.